E un bo día apareceu a policía, a falanxe, e collen a meu pai. Estuvo primeiro na prisión de aquí, logo levaron a San Simón, está de agosto a mediados de maio. Recordo o día que cunha especie de cesta no que traería a súa pouca roupa interior e algunha cousa, algún enser, vexo chegar a meu pai que regresa de San Simón. Eu ingresei no Partido Comunista para acabar con Franco, pero, de alguna maneira, para que algún día se instaure un réximen político, social e cultural en que se produza un home que non estea condicionado pola codicia, polo diñeiro, pola desigualdade, polas injusticias. Un home que viva, que se eduque nunha sociedade que forzosamente ten que crear un home novo. Entón, eu, cando teño a oportunidade de ir á Unión Soviética, porque o Partido Comunista decide que vaya eu en representación da intelectualidade galega, quería pensar que, en todo caso, xa se estaba producindo o home novo. Non encontrei eso. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.